Bo día. Sendo as 04 horas, as 11:04 horas, perdón, constitúese mesa de contratación para os servizos de hosting e mantemento do servizo de correo electrónico, os dominios corporativos e webs externas. Expediente 2025 con 02 00 00 22. Por tratarse dun procedimento simplificado sumario, procedemos á apertura de documentación administrativa e da oferta de criterios cualificables automáticamente sobre único. Asistencia Pública Integral SL Nota Cool Company SL. Lote 1. Ten categoría de microempresa. Está inscrito no Rexistro Oficial de Licitadores do Estado. Non se atopan ningún dos supostos recollidos no artigo 42 do Código de Comercio. E 20 puntos. Estaría correcto. Oferta económica. Comprométese a realización do obxecto do contrato por importe de 8.165,29 euros, aos que se engadirán 1.714,71 en concepto de IVE, o que fai un total de 9.880 euros. Amplía o almacenamento do servidor Linux en 1,5 terabytes. Amplía a memoria RAM do servidor Linux en 0 gigabytes. Amplía o almacenamento do servidor Windows en 1 terabyte. Amplía a memoria RAM do servidor Windows en 0 gigabytes. Amplía o espazo de almacenamento do servicio de correo electrónico en 0,5 terabytes. Amplía o tempo de consulta de auditoría do servizo de mailing en 12 meses. E a efectos de desempate, 10-0. Evelp Técnicas y Sistemas SL. Lote 1 e 2. Ten categoría microempresa, está inscrito no Rexistro Oficial de Licitadores. Non se atopan ningún dos supostos recollidos no artigo 42 do Código de Comercio. Estaría correcto. Un momento.. Comprométese a realización do obxecto do contrato por importe de 9.991,11 euros, aos que se engadirán 2.098,13 euros en concepto de IVE, o que fai un total de 12.089,24. Amplía o almacenamento do servizo Linux en 10 GB. Amplía a memoria RAM do servidor Linux en 10 GB. Amplía o almacenamento do servidor Windows en 10 GB. Amplía a memoria RAM do servidor Windows en 10 GB. Amplía o espazo de almacenamento do servicio de correo electrónico en 10 GB. Amplía o tempo de consulta de auditoría do servicio de mailing en 4 meses. A efectos de desempate, 16-1. Lote 2. Comprométese a realización do obxecto do contrato por un importe de 9.991,11 euros, aos que engadirán 2.098,13 euros en concepto de IVE, o que fai un total de 12.089,24. Non sei si es la misma oferta. Sí, es lo mismo. Es la misma. Lote 1 pone arriba. Aquí pone lote 1 y aquí Lote 1. Lote 1 también, sí, correcto. O sea, es la misma y la presentó en los dos apartados, lote 1 y lote 2, ¿no? Sí, por lo que veo, sí. Vale. A ver, porque entro en el lote, sí. Estaba en el lote 2, sí. Ujú. Gap Media SL. Lote 2. Ten categoría microempresa, está inscrito no rexistro oficial de licitadores, non se atopa en ningún dos supostos recollidos no artigo 42 do Código de Comercio. 20 puntos. No hai oferta. Ah, vale, que era el lote 1, perdón. Comprométese a realización do obxecto do contrato por importe de 8.568 euros, aos que se engadirán 1.799,28 en concepto de IVE, o que fai un total de 10.367,28. Amplía o número de licencias adicionais en custe en 15 licencias. Amplía o número de licencias melloradas a plan Business Standard en 0 licencias. E a efectos de desempate 3-0. Yol Technology SL. Ten categoría microempresa, está inscrito no Rexistro Oficial de Licitadores. Non se atopa ningún dos supostos recollidos no artigo 42 do Código de Comercio. Comprométese a realización do obxecto do contrato por importe de 8.000 euros, aos que se engadirán 1.680 euros en concepto de IVE, o que fai un total de 9.680 euros. <coughs> Amplía o almacenamento do servidor Linux en 6.000 gigabytes, amplía a memoria RAM do servidor Linux en 132 gigabytes, amplía o almacenamento do servidor Windows en 6.000 gigabytes, amplía a memoria RAM do servidor Windows en 132 gigabytes, amplía o espazo de almacenamento do servizo de correo electrónico en 6.000 gigabytes, amplía o tempo de consulta de auditoría do servizo de mailing en 12 meses e a efectos de desempate 3-0. Micromedia SL. Lote 2. Ten categoría microempresa, está no rexistro oficial de licitadores da Xunta. Non se atopa en ningún dos supostos recollidos no artigo 42 do Código de Comercio. Oferta económica. Hola. Xa cortamos. Comprométese a realización do obxecto do contrato por importe de 8.815,20 euros, aos que se engadirán 1.851,19 euros en concepto de IVE, o que fai un total de 10.666,39 euros. Amplía o número de licencias adicionais sen custe en sete licencias, amplía o número de licencias melloradas a plan Business Standard en 10 licencias e a efectos de desempate 16-0. Finalizada a apertura pública de ofertas. Bo día. Sendo as 11:36 horas, constitúese mesa de contratación para a obra Monforte de Lemos, rehabilitación de firme Lupe 3201, Monforte Sober, punto quilométrico 0814 a 2540 e tramo vello 267 m. Expediente número 2025,02000002. Trabado, continúas para dar conta das puntuacións de xuizo de valor. Sí, ben, pois he recibido o informe do Servicio de Vías e Obras en relación cos criterios subxectivos avaliables mediante xuizo de valor e estos se pasan, analizan os distintos ítems e otorgan a seguinte puntuación total ás empresas presentadas. A Cobal, 12,42 puntos. Fevisa Vías e Obras SL, 13,25 puntos. Obras e Saneamientos Galicia SL, 10,50 puntos. Ovisa Pavimentos e Obras SLU, 17 puntos. Provisa Vías e Obras SLU, 17 puntos. Dada conta dos puntos alcanzados nos criterios de xuizo de valor, poderíamos abrir a oferta económica. Acobal. Prezo total 286.512 euros. 236.786,78. Correcto. Comprométese a executar unhas melloras de obra <clears throat> consistentes en aumento dos metros de estrada a pavimentar e sinalizar horizontalmente coas características definidas no cadro resumo do prego de 10 metros. Comprométese a un aumento do prazo de garantía de 3 anos non. Comprométese a executar un programa de divulgación e posta en valor das obras executadas por un importe de 200 euros e a efectos de desempate 42.1. Fevisa Vías e Obras SL. Perdón. Prezo total 278.300 euros. 230.000. Correcto. Comprométese a executar unhas melloras de obra consistentes en aumento dos metros de estrada a pavimentar e sinalizar horizontalmente coas características definidas no cadro resumo do prego de 100 metros. Comprométese a un aumento do prazo de garantía de 3 anos, sí. Comprométese a executar un programa de divulgación e posta en valor das obras executadas por un importe de 500 euros. Efectos de desempate, 12-0. Obras e Saneamentos Galicia SL. Prezo total 281.804,96. 232.896,66. Correcto. Comprométese a executar unhas melloras de obra consistentes en aumento dos metros de estrada a pavimentar e sinalizar horizontalmente coas características definidas no cadro resumo do prego de cap de 20 metros lineais. Comprométese a un aumento do prazo de garantía de 3 anos, sí. Comprométese a executar un programa de divulgación e posta en valor das obras executadas por un importe de 1.126,45 euros e a efectos de desempate 2-0. Ovisa Pavimentos e Obras SLU. Prezo total 263.417 euros. 217.700. Correcto. Comprométese a executar unhas melloras de obra consistentes en aumento dos metros de estrada a pavimentar e sinalizar horizontalmente coas características definidas no cadro resumo do prego de CAP de 10 metros. Comprométese a un aumento do prazo garantía de 3 anos si. Compromete a executar un programa de divulgación e posta en valor das obras executadas por un importe de 200 euros. A efectos de desempate, 56, 1. Provisa Vías e Obras SLU. Prezo total 290.400 euros. 240.000. Correcto. Comprométese a executar unhas melloras de obra consistentes en aumento dos metros cadrados dos metros de estrada a pavimentar e sinalizar horizontalmente coas características definidas no cadro resumo do prego de CAP de 350 metros. Comprométese a un aumento do prazo de garantía de 3 anos nos termos establecidos no PECAP sí. Comprométese a executar un programa de divulgación e posta en valor das obras executadas por un importe de 4.500 euros. E efectos de desempate 228, 5. Finalizada a apertura. Ben, pois pasamos a deliberar. Ben, bo día. Sendo as 11:45 horas, constitúese mesa de contratación para a obra O Corgo, rehabilitación de firme LUP 2904, Conturiz Nacional 6, Páramo, LU 4304, punto quilométrico 9000 a 13403, expediente número 2025,02000005. Continúa trabado para dar conta dos criterios sometidos a xuízo de valor. Sí, ben, recibido do Servizo de Vías e Obras informe en relación cos criterios subxectivos avaliables mediante xuizo de valor e logo da analización dos distintos ítems previstos no prego, outorgan a seguinte puntuación total ás empresas presentadas. Cholo SL, 13 puntos. Construcciones Leonardo Miguélez SL, 14,88 puntos. Francisco Gómez Icía SL, 14,38 puntos. Grupo Vascos 2008 SL, 13,75 puntos. Obras y Saneamientos Galicia SL, 7,50 puntos. Ovisa Pavimentos y Obras SLU, 9,17 puntos. Dada conta das puntuacións alcanzadas nos criterios subxectivos por xuizo de valor, poderíamos abrir a oferta económica. Construcciones Leonardo Miguélez SL. Bueno, hai que comprobar despois esto. Prezo total 208.818,17 euros. 172.577. Correcto. Compromete a executar unhas melloras de obra consistentes en lonxitude a pavimentar e sinalizar horizontalmente coas características definidas no cadro resumo do prego de CAP, non oferta. Comprométese a un aumento de prazo de garantía de 3 anos, sí, non oferta en programa de divulgación e a efectos de desempate 47-0. Cholo SL. Sí. Prezo total 208.795,49. 172.558,26. Correcto. Se compromete a ejecutar unhas mejoras de obra consistentes en longitud a pavimentar y señalizar horizontalmente con las características definidas en el cuadro resumen del pliego de 20 metros. Se compromete a un aumento del plazo de garantía de 3 años, sí. Se compromete a ejecutar un programa de divulgación y puesta en valor de las obras ejecutadas por un importe de 100 euros y efectos de desempate 25-1. Francisco Gómez Icía SL. Prezo total 208.222 euros. 172.084,30. Correcto. Comprométese a executar unhas melloras de obra consistentes en lonxitude a pavimentar e sinalizar horizontalmente coas características definidas no cadro resumo do prego de 22,30 metros. Comprométese a un aumento do prazo de garantía de 3 anos, sí. Comprométese a executar un programa de divulgación e posta en valor das obras executadas por un importe de 743,80 euros a efectos de desempate 212,4. Grupo Bascuas 2008 SL. Prezo total 219.151,24. 181.116,73. Correcto. Comprométese a executar unhas melloras de obra consistentes en lonxitude a pavimentar e sinalizar horizontalmente coas características definidas no cadro resumo do prego do CAP de 10 metros. Comprométese a un aumento do prazo de garantía de 3 anos, sí. Comprométese a executar un programa de divulgación e posta en valor das obras executadas por un importe de non oferta. A efectos de desempate 111,4. Obras e Saneamientos Galicia SL. Prezo total 216.130,81. 178.620,50. Correcto. Comprométese a executar unhas... No. Con 51, perdón. Aí ten mal algo. Aí a suma. Porque uno e uno non é uno. Vale, despois comprobamos. Eh? Sí. Comprométese a executar unhas melloras de obra consistentes en lonxitude a pavimentar e sinalizar horizontalmente coas características definidas no cadro resumo de prego de de 7 metros. Comprométese a un aumento do prazo de garantía de 3 anos. Non. Comprométese a executar un programa de divulgación e posta en valor das obras executadas por un importe de 1084,30 euros. A efectos de desempate, 2-0. Obisa Pavimentos e Obras SLU. Prezo total 203.824,50. 168.450. Correcto. Comprométese a executar unhas melloras de obra consistentes en lonxitude a pavimentar e sinalizar horizontalmente coas características definidas no cadro resumo do prego de CAP de 10 metros. Comprométese a un aumento do prazo de garantía de 3 anos. Sí, comprométese a executar un programa de divulgación e posta en valor das obras executadas por un importe de 100 euros. Efectos de desempate 56, 1. Finalizada a apertura. Pasamos a deliberar. Bo día. Sendo as 11:56 horas, constitúese mesa de contratación para a obra Cospeito Vilalba, rehabilitación de firme Lupe 1702, Feira do Monte, Lupe 6501, Pino, Fontefría, punto quilométrico 1 385 a 9 214. Expediente número 2025,02000011. De seguido procedemos a dar a puntuación dos criterios sometidos a xuízo de valor. Trabado, por favor. Sí. Ben, pois unha vez recibido o informe do Servizo de Vías e Obras que analiza os criterios subxectivos avaliables mediante xuízo de valor presentados na oferta técnica, logo dos análises dos ítems correspondentes, outorgan a seguinte puntuación total ás empresas presentadas. Carcerlo SLU, 12,72 puntos. Cholo SL, 18,50 puntos. Francisco Gómez Cicía SL, 17,50 puntos. Grupo Bascuas 2008 SL, 16,83 puntos. José No Mantiñán e Hijos Construcciones SA, 17,75 puntos. Obras y Saneamientos Galicia SL, 11,72 puntos. Obisa Pavimentos y Obras SLU, 14,50 puntos. Dada conta da puntuación alcanzada nos criterios de xuízo de valor, procede á apertura da oferta económica. Carferlo SLU. Carferlo SLU. Prezo total 422.489,69. 349.165,03. Correcto. Comprométese a executar unhas melloras de obra consistentes en lonxitude de barreira metálica de seguridade coas características definidas no cadro resumo do prego de CAP de 280 metros. Comprométese a un aumento do prazo de garantía de 3 anos? Non. Comprométese a executar un programa de divulgación e posta en valor das obras executadas por un importe de 7.125 euros. A efectos de desempate, 17-0. Cholo SL. Precio total 383.430,95. 316.885,08. Correcto. Se compromete a ejecutar unas mejoras de obra consistentes en longitud de barrera metálica de seguridad con las características definidas en el cuadro resumen del pliego de CAP de 12 metros. Se compromete a un aumento del plazo de garantía de 3 años, sí. Se compromete a ejecutar un programa de divulgación e puesta en valor de las obras ejecutadas por un importe de 100 euros y a efectos de desempate 25-1. Francisco Gómez Icía, SL. Prezo total 418.120 euros. 345.553,72. Correcto. Comprométese a executar unhas melloras de obra consistentes en lonxitude de barreira metálica de seguridade coas características definidas no cadro resumo do prego de CAP de 0 metros. Comprométese a un aumento do prazo de garantía de 3 anos, sí. Compromete a executar un programa de divulgación e posta en valor das obras executadas por un importe de 1.008,27 euros. A efectos de desempate, 216, 4. Grupo Bascuas 2008 SL. Prezo total, 396.191,86. 327.431,29. Correcto. Comprométese a executar unhas melloras de obra consistentes en lonxitude de barreira metálica de seguridade coas características definidas no cadro resumo de prego de CAP de 20 metros. Comprométese a un aumento do prazo de garantía de 3 anos. Sí. Compromete a executar un programa de divulgación e posta en valor das obras executadas por un importe de 0 euros e efectos de desempate 111,4. José No Mantiñán e Hijos Construcciones S.A. Prezo total 421.738,74. 348.544,41. Correcto. Comprométese a executar unhas melloras de obra consistentes en lonxitud de barreira metálica de seguridade coas características definidas no cadro resumo do prego de CAP de 200 metros. Comprométese a un aumento do prazo de garantía de 3 anos non marca. Compromete a executar un programa de divulgación e posta en valor das obras executadas por un importe de 534,44 euros. E efectos de desempate 32,0. Obras e Saneamentos Galicia SL. Prezo total 421.670,58. 348.488,08. Correcto. Comprométese a executar unhas melloras de obra consistentes en lonxitude de barreira metálica de seguridade coas características definidas no cadro resumo do prego de CAP non oferta. Comprométese a un aumento do prazo de garantía de 3 anos non. Comprométese a executar un programa de divulgación e posta en valor das obras executadas por un importe de 438,84 e a efectos de desempate 2,0. Ovisa Pavimentos e Obras SLU. Prezo total 385.143 euros. 318.300. Correcto. Comprométese a executar unhas melloras de obra consistentes en lonxitude de barreira metálica de seguridade coas características definidas no cadro resumo do prego de CAP de 20 metros. Comprométese a un aumento do prazo de garantía de 3 anos. Sí. Comprométese a executar un programa de divulgación e posta en valor das obras executadas por un importe de 300 euros e a efectos de desempate 56,1. Finalizada a apertura de ofertas. Pasamos a.